Ola, na casa a cultura segue. Miña casiña é meu lar, dicía Rosalía, a nosa poeta nacional. E eu vou vos mostrar agora mesmo a gata da casa. A esta gata débolle en boa parte esta historia da que vos vou ler un anaquiño. Oxalá vos faga rir como creo que fixo rir a xeración dos vosos pais. Vela aquí, vai. Xa sei por onde saen os gatiños porque mo explicou mamá. Díxome que saen por un buratiño que teñen onde ao rabo, o que aínda non descubrín é por onde entran. Mamá di que aparecen na barriga cando a gata se xunta cun gato que lle gusta. Se arriman moito, se fan noivos, se queren moitísimo, pode pasar iso. Díxome que tamén pasa coas persoas, pero é mentira. Eu quero moito a Branca e ata lle dei un bico onde hai que dalos para ser noivos e Branca non vai ter gatiños nin nada. Creo que hai que facelo amor, que dormir xuntos como nas películas, como a mamá e papá non vale, eles son da familia e ademais non poden estar namorados porque están casados.